Hai preto dun ano, o Concello de Boiro iniciaba este proxecto que a próxima semana tomará forma. Trátase dun roteiro da memoria polo barrio de Cimadevila, a través de 5 mulleres cun destacado papel no sector téxtil da época. Estamos falando de 5 mulleres que son Isabel Maestre, Lola a da Cueva, Ermitas a do Sindicato, Carmen de Adolcar ou Maruja de Fontán. Mulleres que destacaron en moitos eidos, fundamentalmente eran traballadoras incansables, que sacaron as súas familias adiante, que foron emprendedoras e que, como decían as compañeras, había ese fío conductor que era esa unión, que era o textil. O proxecto foi desenvolvido por 7H Cooperativa, que coa axuda do técnico de Cultura Alberto García e os propios veciños foron reconstruindo a historia destas mulleres, que se plasmará agora nun mural denominado Senlleiras de Cimadevila, composto por texto e ilustracións. A través da ilustración, que o que máis, digamos que as intervencións teñen a parte da palabra, na que foi fundamental o proceso participativo cas veciñas e veciños e o traballo tamén desde o Concello, nomeadamente de Alberto, como persoa de referencia do habitante, que nos foi presentando un pouco a todas esas persoas. A pesar das dificultades que supuxo a investigación ou carecer de fontes ou mesmo de imaxes reais das súas protagonistas, as autoras destacaron que foi un proxecto moi bonito e enriquecedor, que agardan tamén lle guste a veciñanza. Foi un proxecto moi bonito de realizar, porque, tamén moi complicado, porque a pesar de que Alberto nos facilitou chegar ás veciñas e aos veciños para ter a información precisa para crear, pois era complicado porque tamén había poucas fontes, digamos, de inspiración, non? Porque a pesar de que a ilustración eu precisaba de fotografías, de información para poder facer uns retratos desas mulleres que as honraran dun xeito o máis fidedigno posible, aínda que non é un estilo de ilustración o meu que sexa realista, así que me gustaría que as que estén vivas se recoñezan e as que non, que se sepa quenes eran, non? Estará rematado antes do próximo mércores día 8 para conmemorar o Día da Muller.